Bos días, lectoras e lectores de Atlántico. Hoxe estamos con Carmen Varela e Alba Pardo, comisaria xunto con Darío Vaso da exposición Serigrafía Galega, disponible na Escola Municipal destes oficios. Moitísimas gracias por recibirnos. A vos por vir. Imos coñecer preto en que consiste a exposición e animar a todos os lectores e lectoras que se acheguen a coñecela de preto. Non sei se podes darme primeiro un pouco de contexto sobre a exposición de Serigrafía Galega. Se queres poñémonos diante da primeira peza para que axude a poñer en contexto. Sí. Pois realmente a exposición de Serigrafía Galega é un tributo aos irmáns Álvarez Blázquez, como di o propio título da exposición. É un tributo feito dende o arquivo dos Beirascal, non? No sentido de que nós achegámonos a ese arquivo e de aí saen toda esa colección de serigrafías que os visitantes van poder ver aquí e disfrutar, e que nada máis e nada menos que a primeira colección de serigrafía de arte galega que se fai en Galicia. Algo tremendamente rompedor, algo que nese momento estaba empezando case simultaneamente en todo o mundo, e que gracias a esa iniciativa dos Álvarez Blázquez, en concreto de Álvaro Álvarez Blázquez, pois hoxe está aquí, non? Con que a complementamos? Pois esa primeira colección que reúne 19 autores, 44 serigrafías, complementase por unha parte con material editado nas editoras dos Álvarez Blázquez, en Monterrei, en Castrelos e demais, e con material de arquivo do legado activo Beirascal, que son pois nadaliñas, postais que se mandaban eles en Nadal, libros que se dedicaban, mensaxes que tiñan, e xunto con todo iso hai ademais un espacio de privilexio para materiais que a propia familia Álvarez Blázquez achegou a esta exposición. E son cousas maravillosas porque nos permiten ver ese primeiro libro de firmas de sinaturas dos visitantes ilustres que viron estas exposicións no seu día, porque isto foi en si mesmo unha exposición que arrancou en Vigo, que foi a Ourense en simultáneo, pero que logo recorreu unha boa parte de España e que logo mesmo saiu ao estranxeiro, non? Está ese libro, están incluso, que a mí me parece maravilloso, as serigrafías que non pasaron a censura, e que é moi interesante ver, porque ás veces pensamos na censura como a censura para os libros, e non a censura na plástica, pero tamén había censura na plástica. Era 1971, o contexto era unha dictadura e evidentemente a censura facía o seu traballo tamén, claro. Estamos diante dun conxunto de libros para o povo. Bueno, non sei que podemos comentar, porque xa podemos ver nos nomes dos autores, que realmente son todos os que forman parte da historia da literatura galega. Claro, esta non é a primeira editorial que montan os Álvarez Blázquez, primeiro montaron Monterrei, pero isto pertence a Castrelos, e dentro de Castrelos fíxose a colección O Moucho, que era un libro de peto, buscando, como eles decían, darlle libros do pobo ao pobo. Isto é algo realmente rompedor, no sentido de que eles o que estaban buscando era popularizar toda esa literatura galega que naquel momento non podía ir ás aulas, porque o galego estaba prohibido nas aulas, onde a maior parte da xente que falaba galego non sabía ler en galego, e eles conseguiron, digo eles, e aquí este labor hai no que singularizar, sobre todo en Xosé María Álvarez Blázquez, conseguiron algo misterioso que aínda hoxe debería ser estudiado nas escolas de economía, que é como con ese panorama tan difícil eles conseguen 220 puntos de venda en toda Galicia de libro galego. Se avanzamos, temos varios exemplares
de serigrafías de Virxilio. Sí, Virxilio é un artista que traballou moito con Álvaro Álvarez Blázquez, el vivía en Ourense e facía moita cartelería, e esa cartelería reproducíase en serigrafía gallega, que era a empresa que montou Álvaro Álvarez Blázquez. Aquí o que trae é 5 pezas maravillosas no que focaliza a creación no traballo das mulleres e nos seus froitos, e ese traballo das mulleres e dos seus froitos son como unha explosión de luz, de cor. Moi imprescindible, temos aquí diante. Claro, este Seoane. Se Virxilio apostou polo traballo, Seoane apostou pola festa, non? E o que fixo foi unhas escenas de romería, de festa, de personaxes bailando, e igual que Virxilio, pois con moita cor, porque, bueno, ese é tamén unha dos valores importantes non desta colección de serigrafía, que non irse a unha, dúas tintas, a unha, dúas cores, que sería o fácil. E un pouco, se empezamos aquí arriba, isto é Xosé Luis de Dios, é dos autores máis novos xunto con Vidal Souto, porque unha das cousas importantes desta colección, claro, Álvaro sabía que moi pouca xente ia mercar a colección completa, entón, el que fixo, chamou a moitos autores buscando ter unha oferta dentro desa colección moi variada, con estilos moi distintos entre eles, e logo con unha diferencia xeracional tamén moi grande, non? A diferencia de anos entre Seoane e Vidal Souto, pois deben ser como 40 ou 50 anos case. Iso é moi interesante, por exemplo, ver unha cousa que fixeron, que foi poñer todas as serigrafías ao mesmo prezo. Independentemente de como estaban decotizados os autores no mercado nese momento e demais. Eu penso que iso foi un acto de xenerosidade moi grande por parte dos autores máis cotizados, porque evidentemente, pois, un Seoane, un Laxeiro, unha María Antonia Dans, que naquel momento xa tiña unha cotización importante, aceptaban sair ao mercado en igualdade de condicións con autores que estaban empezando e que tiñan pois 20 e poucos anos. E iso, por unha parte, é xeneroso por parte dos pintores e é xeneroso por parte de Álvaro Álvarez Blázquez. Que fai con eso? Pois, de alguna maneira, intenta poñer no mercado en circulación arte moi nova e subir de algún xeito tamén o valor desta xente nova. Obedece a unha estrategia, realmente, se pensamos, de como promocionar a cultura dun país. Non é como se desde unha empresa privada se ten máis en conta o beneficio do país en xeral que o beneficio concreto a corto prazo. Iso é o que hai. Na exposición temos tamén, por exemplo, aquí podese ver o que foi o primeiro catálogo, e xunto co primeiro catálogo traemos as follas nas que se falaba da tirada limitada que tiña cada unha das serigrafías. Sabemos que había 300 copias de cada unha, numeradas, asinadas polos autores, e onde se nos informa de que se destruíron os clichés diante do notario don Alberto Casal Rivas. Eu digo moitas veces que aquí ninguén era inocente. Alberto Casal Rivas era tamén do círculo galeguista no que se movían os Álvarez Blázquez, e a Alberto Casal Rivas dedícalle Cunqueiro o seu Merlín en familia. Quero dicir que tamén... Todo queda na casa. Todo queda na casa, efectivamente. Rematar, pois, Laxeiro, que é imprescindible, efectivamente, tiña que estar, e evidentemente pois tamén se sumou a esa proposta de Álvaro de
dar o paso de ofrecer esa primeira colección de serigrafía galega con esta aposta pois tamén bastante abstrata, pero ao mesmo tempo pois con esa forza de Laxeiro, non? Que sempre chama moito por nós, non? Imos parar para continuar na segunda planta. Moi ben. E logo aquí, todo isto que hai nesta planta son cousas que trouxeron os Álvarez Blázquez. Aquí hai unha reproducción dese burriño de Castelao, esas figuras que Castelao tiña esa capacidade non de retratar tan ben os animais, non os gatos, os cans, que parece que sempre case se lle ve a alma a eses animais, e aí está esa peza. E aquí está Lugrís, claro, un autor que traballou tamén bastante cos Álvarez Blázquez, un pintor excepcional. E isto é unha proba de unha das láminas que saiu e que se guardaban eles no taller, non? Con toda esa iconografía tan de Lugrís, non? Desas rosas dos ventos, eses barcos cos mastros, o aire e demais, non? Lugrís é desos autores en que ves e sabes que é un Lugrís. Sí, non hai dúbida. Claro, porque é que encontrar unha linguaxe propia é o máis difícil, non é? Lugrís tena, sen dúbida, non? Estas outras tres pezas son de Xoán Ledo, outro debuxante, ilustrador, pintor vigués, tan recoñecible, e ademais que teñen unha temática común, que é a reivindicación do Día das Letras Galegas nun momento en que as letras galegas como tal festividade estaban arrancando, quero decir, isto é de 1963, que é o primeiro ano no que se celebran as letras galegas, tamén por iniciativa de outros vigueses, neste caso, pois de Don Paco del Riego e de Gómez Román, non? Aquí está ese fermento inicial, non? Do que hoxe temos, que é unha traxectoria de unha festividade pois que fala moito, non? Do que é o cerne, non? Fundamental da cultura deste país, que é a súa lingua, non? E aquí empeza casi, eu digo que o supergabinete de curiosidades, non? Porque aquí é onde se descubre, os Álvarez Blázquez tiveron a sorte de conservar aquelas serigrafías que non puideron editar, que non pasaron a censura. E, ademais, co privilexio de que Álvaro Álvarez Blázquez poñíalle unha nota explicando por que non pasaran a censura e demais, non? Isto en concreto é unha peza de Xosé Luís de Dios, que logo tivo que facer outra cousa bastante diferente a esta para que xustamente puidera comercializarse e sair, non? Decía Álvaro Álvarez Blázquez aquí, para as autoridades franquistas la emigración non existía. Entón, xa que non existía a emigración, evidentemente non podía existir a representación dela en arte e tampouco... E ademais con versos de Celso Emilio Ferreiro. E ademais con versos de Celso Emilio Ferreiro. Eso é ir provocando. Sí, a ver, hoxe, ca visión que temos hoxe, decimos, a ver, que alguén diga a miña terra íntima e tenra, pero a mocedade fuxe dela e en busca de outra terra onde o pan se poda comer sin vaguas, pois non parece moi agresivo, dado a agresividade verbal que usamos hoxe en día, pero naquel momento algo como iso non podía darse, non? Esta é a versión que sí que pudo pasar. Non, a versión que puido pasar é a que vimos abaixo, que é esa cabeza tamén sobre un fondo azul, e no que, curiosamente, el pon as letras, sustitúeas por Foucault Bouchan.
Para os entendidos do momento, a mensaxe é a mesma, porque Foucault Bouchan é un poema tamén de Celso Emilio que fala da emigración, pero eso a censura pasoulle desapercibido, claro, non sabían tanto, entón acabou dando a mesma mensaxe, pero dunha maneira moi críptica que naquel momento a censura non foi capaz de descifrar e pasou adiante, non? Isto era a onde quería levar el a serigrafía esta se puidese ter saído adiante, entón, bueno, eran probas que facían e que conservaron, que iso é unha xoia para calquera que estude isto, non? Esta é outra peza tamén censurada, claro, co mesmo criterio de Instagram de hoxe, porque que censura? Censuran o pezón do seo da muller, o sea, realmente se nos dá exactamente, e moi curiosamente censuran a sinatura do artista, de modo que ten que aparecer como anónima. Isto é difícil entender hoxe en día ata que punto a censura podía nun momento dado eclipsar a alguén, invisibilizalo, facelo desaparecer, non? Claro, di aquí Álvaro Álvarez Blázquez, se editó sin pezón e sin firma, de tal forma que podría estar realizado por un artista extranjero, pero que España y que en España las mujeres no tenían pezones. Eso é o que é a nota. Eu creo que, de alguna maneira, Álvaro, por que deixa esas notas? Porque ele era consciente de que o mundo estaba evolucionando, de que esa dictadura estaba a punto de desaparecer e que, chegado un momento, non íamos entender por que isto non se editara como había que editalo. Entón, ele deixa estas notas para darnos pistas aos que logo fosen detrás e entendesen de que maneira se estaba deturpando isto, non? Claro, bueno. É así. E aquí, pois, hai 3 pezas máis, tamén saídas desa colección de serigrafía gallega. Claro, neste momento, esta, por exemplo, estaba sen asinar e non fomos capaces de saber quen era o autor, seguramente acabará aparecendo, porque a nosa experiencia tamén é que por aquí vai pasando familiares dos artistas que traballaron en serigrafía gallega ao largo dos anos, e seguramente apareza alguén que en algún momento diga este é un traballo de meu pai, este é un traballo de meu avó ou así, e temos a esperanza de poder ter que cambiar esta ficha, exactamente, poder poñerlle no. O libro de firmas. E aquí temos o famoso libro de firmas. A pena é que, claro, para nós era dificilísimo, Alba pode contalo tamén, decidir en que páxina o deixábamos aberto, non? Foi do máis difícil porque realmente aí están todas as mellores sinaturas do momento, non? Bencho Sei, Paco del Riego, Celso Emilio, Camilo José Cela. Iso danos un pouco, e ademais escriben moi extenso sobre a exposición, e danos un pouco a idea do éxito tremendo que tivo esta exposición no momento en que estivo andando, non? Hai unha tese doutoral que estuda unha galería de Oviedo na que se explica que durante o ano no que estivo exposta esta exposición foi a que máis cartos fixo ingresar nesa galería de Oviedo. Que nos conta iso? Que conseguiu o fin que el buscaba, sacar a arte de Galicia fora de Galicia e poñela en circulación e darlle valor e crear nome para eses artistas, que é unha cousa que realmente casi obedece máis ao plan de unha consellería de cultura que o dunha empresa, non? E, sin embargo, eles tiñan esa ambición, non? Bueno, xunto con eso, pois está, por exemplo, esta portada, que é a primeira portada
de un libro que eles fan con serigrafía, non fixeran nunca portadas de libros con serigrafía para un editorial dos Álvarez Blázquez, e este Martín Codas é o primeiro, e, bueno, isto é unha plancha de gravado cunha imaxe de Valle Inclán e demais, non? Bueno, hai materiais, pois, moi curiosos, non? En toda... Agora imos falar con Alba da propia serigrafía en sí. Con Alba neste apartado da exposición sobre a propia serigrafía, non? Como técnica. Que nos podes contar? Quixemos complementar a exposición con este pequeno cuarto, un pouco a modo de trascenda do que sucede nos procesos, no taller, porque fora están as serigrafías rematadas, enmarcadas, entón, como se fan as serigrafías, a familia Álvarez Blázquez trouxonos así pequenas curiosidades. Aquí temos, por exemplo, estas probas de taller. Esta é unha proba de cor, esta é unha proba para publicidade, pero que ten as marcas de rexistro. Entón, bueno, son cousiñas que apareceron polo taller, que non son terminadas, pero bueno, son probas que se facían para logo facer toda a serie, non? Este, por exemplo, é un original, con cartel de Martin Luther King, un original pintado a man, que logo se reproducía e se pasaba a pantalla. Porque que é a serigrafía? A serigrafía é un método de estampación non que utilizamos unha pantalla. Serigrafía, a propia palabra, ven de seri, seda, grafía, debuxo, e debuxar con seda. Antigamente as pantallas eran de seda, hoxe son nylon ou poliéster, entón nos precisamos ter uns orixinais que todos estes artistas debuxaban a man. Eles tiñan, son nomes, son artistas recoñecidos, e tiveron que facer o esforzo de traducir as súas pinceladas, o seu trazo, a esta técnica que plana prácticamente. Entón, un gran esforzo de parte deles, non? Entón, bueno, estes son os orixinais, despois isto pásase a cada unha das pantallas, cada cor hai unha pantalla diferente. Cantas máis cores, máis complicada é de facer a serigrafía. Como bichedes aí fora con esas maravillosas obras. E despois botamos aquí a tinta e a través da racla pasamos. Entón fai como unha especie de estarcido, colador, entón por aí colase a tinta. De forma que, bueno, temos separación de cores e, como dicíamos, cada cor vai nunha pantalla, un proceso bastante longo e novedoso para a época. Estaban todos probando a técnica máis novedosa, porque foi cando se introduxo a serigrafía en Galicia. Foron os pioneiros. Hoxe en día está máis evoluída a técnica? Bueno, aquí na escola seguimos traballando da mesma forma, facemos serigrafía artesanal. Que bueno. Sí, serigrafía artesanal artística que serve para a reproducción de obras. O que me parece máis interesante é que posibilitaron a accesibilidade de todos os públicos a grandes artistas, os artistas da época, a difusión, e ter unha serigrafía destes artistas a baixo custo. Eso é maravilloso, unha forma maravillosa de expandir a nosa cultura. De chegar arte a todos as Totalmente.